ten aí unha brecha, non? E que foi? Que lle pasou, digo? Eu que tomei os chismes, Tomaches uns chismes. Pero esta vez non lle deron veleno, non? un de deporte, estou vendo partido. O do Depor. E vostede é do Depor? Madrid, Madrid. É do Madrid vostede? É do Barcelona. Ah, do Barcelona. Pero o partido foi a festa do champiñón, non? Sí. E que foi? Onde, como caeu? Non sei onde caí. Non sabe, non? Levándome para Santiago, a ambulancia depois non me trouxo. Depois vino un taxi. Está ben? Sí. Non lle doe? Nada, sei que teña carapaz. Eu así que empezo a beber son como un camión. Pero tense que coidar un pouco, non? Mira, os morros máis coisas. É vostede duro, non? Yo, el golpiño que teño levado a miña cabeza, nos pobriños non sei como teño que gallar. Pero tense que coidar un pouco, que aparte vive solo vostede, non? Sí, sí. Ten que coidarse. E xa fixe 70 anos. 70 ten? Nací no 46. 70 o día do mar. Pois parece máis novo. Pues nací no 46. Quere ver o que rego. Teño aquí no bolsillo. Bueno, pero entón xa está recuperado de todo, non? Ahora que ainda pasado, pero cara, hostia, agora quitarme a bebida. O médico quitou a bebida? E logo foi na festa do champiñón, non? O domingo, caeu ali, quen lle No, foi recolleu? sábado. Ah, foi o sábado. Xa foi Sábado, pero de madrugada, non? Non sei que hora era. Non sabe. Para casa ni sei ni que hora era. E recolleronlle ali, prestaronlle axuda a alguén? Non te digo que me lo vou a ambulancia para Santiago. Non se acorda. Ainda teño moito. aquí outro lado. Carallo, pero onde caeu? Eu que non sei ni onde caí. Eu quero caí. Mi madriña, moitos disgustos nos dá, que temos que estar pendentes de vostede. Así que empezo a beber son mesmo que un camión. O mesmo que un camión. E logo porque un camión. Empezo a beber e bebo. Se non tomei 10 ou 15 chicar de lá, de gota non tomei ningún. Pois hai que ter cuidado, hai que ter. Mira, morro máis coisas. Total, me cago na coronilla. A miña xarda de feita.